solicitar, en primeiro lugar, señora alcaldesa, que lle permitisen a entrada a tres representantes da plantilla da Alcoa que están nestes momentos na entrada do Concello que queren entrar a pleno. Se vostede pode dicir que lle desen pasar, creo que as condicións de seguridade son suficientes para que eles teñan presenza aquí hoxe. Mire, señor Lema, non está no meu ánimo prohibirlle a entrada a ninguén neste pleno. Acordouse na Comisión de Voceiros e Voceiras, ali estaba a súa compañeira, a señora García, que esta sesión plenaria se desenvolvese sen público presente no salón, precisamente por motivos de seguridade e hixiene, toda vez que está garantida a publicidade desta sesión a través da retransmisión en streaming. A ese acordo da Xunta de Voceiros non houbo ningunha opinión contraria, mesmo se debateu a propia intendencia do Pleno en canto á separación que tiñan que ter os propios concelleiros e concelleiras, o sitio habilitado para os xornalistas que deixarían de ser os palcos e sería a tribuna de invitados e, polo tanto, que se pechara a asistencia de público que viñera de fora, toda vez, repito, que se pode seguir a sesión con carácter telemático. Nese sentido, non se permitiu a entrada de público, podería haber moitos interesados en asistir hoxe. Entendo que é un tema delicado o da defensa do emprego, que son traballadores que están preocupados pola súa situación e, repito, non é a miña intención que non asistan a este debate. Podería excepcionarse no caso entendendo que foran asuntos ou expedientes onde tiveran a condición de interesados no dereito administrativo. Agarde un momento, señor Lema, que voulle dar unha explicación que sei que non vai a compartir, pero eu teño que darlle esta explicación. Repito, cando falamos de expedientes administrativos, de asuntos da parte resolutiva do Pleno que poden ter incidencia legal na esfera personal ou patrimonial de quen se considera interesado conforme o dereito administrativo, podería entenderse que si poden asistir. Neste caso, trátase dun debate dunha moción. Repito que está garantida a publicidade desta sesión. Facer unha excepción, neste caso, a mí non me supón un problema. Eu non teño ningún problema en que veñan aquí 3 traballadores, 4 traballadores ou 5 traballadores. O que non me parece ben, señor Lema, é que se na Xunta de Voceiros e Voceiras chegamos a un acordo, eu me teña que enterar ás 16:31 de que hai persoas na porta agardando por vir aquí, que vostedes, o seu grupo, ou vostede, que é o que os convidou a asistir a un pleno que é sen público, non tiveran o detalle de comunicarlle á presidencia desta corporación ou mesmo o resto de voceiros, confírmenme os voceiros se teñen coñecemento desto, que ia vostede convidar a algunhas persoas a acudir a este salón de plenos. Paréceme unha falta de respeto á presidencia e paréceme unha falta de respeto aos grupos municipais, porque tamén os señores voceiros do resto de grupos municipais poderían ter nesa liña, pois ao mellor ter invitado a outras persoas que consideraran interesadas nos debates que van ter lugar neste salón de plenos. E, polo tanto, esa é a razón. Existe outra razón, señor Lema. Estamos nun estado de alarma. Os motivos para sair á rúa están taxados no Real Decreto. Na fase 1 se permiten a maiores dos que están xa autorizados nese Real Decreto algúns máis, como pode ser acudir a unha terraza ou acudir a estar con familiares. Ademais, repito, dos que xa estaban previstos, como pode ser sair da vivenda para facer compras de alimentación, para ir á farmacia ou para atender a un dependente. Non está a asistencia aos plenos municipais contemplado nin no Real Decreto nin nas distintas órdenes ministeriais que regulan as distintas fases. Polo tanto, a presenza do público na sesión plenaria non estaría xustificada. Aínda así, repito, señor Lema, paréceme unha descortesía pola súa parte que pretenda invitar a público a asistir a este pleno cando na Comisión de Voceiros e Voceiras acordouse que sería unha sesión sen público e, repito, ningún dos presentes nesa Comisión de Voceiros
obxectou, nin dixo, nin mostrou unha posición contraria a ese acordo. Así está recollido na acta. Ben, señora alcaldesa, acaba de repetir vostede 3 veces o mesmo argumento durante 4 minutos. Espero poderei replicar cando menos durante 2 minutos. Antes de Non, empezar... señor Lema, sabe que pasa? Que eu Podo control... falar, non, podo falar. non, señor Lema, agarde silencio. Que non podo decir? Señor Lema, agarde un momento. Non empecé nin a falar. Señor Lema, Sí. agarde un momento, mire. A diferenza é que, como presidenta da corporación, eu podo repetir os argumentos 3, 6, 25 veces durante 4, 8 ou 20 minutos os que eu considere, porque teño a potestade de dirixir o debate. Pero non por o uso que eu faga dos minutos do tempo ou dos argumentos, vostedes teñen o 50% do mesmo tempo. Entón, vostede poderá replicar, se así o considera a presidencia, que son eu, o tempo que eu considere. E ten 3 minutos para a defensa da moción. Señora Rei, vostede acaba de inferir, de supoñer, unha serie de cuestións que non son certas. Vostede acaba de supoñer que eu actúo a marxe do que se acorda na Xunta de Voceiros ou que eu convido a alguén a vir este pleno. Ninguna das dúas premisas son certas. As dúas son falsas. Eu non convidei a ninguén a vir este pleno, senón que me preguntaron se podían entrar os representantes dos traballadores. Acaban de preguntarmo hoxe. Co cal, o que vostede acaba de decir é falso. Por lo tanto, eu tampouco lle dixen a ninguén que transmitise nada na Xunta de Voceiros porque en ese momento non tiña este tipo de información. Por lo tanto, espero que vostede corrixa as súas informacións. Por outro lado, se vostede toma a decisión, que ten toda a potestade para facelo, para non deixarlle entrar neste pleno aos representantes dunha empresa que non estará interesada administrativamente no que acontece, no que aquí se debate, pero sí políticamente a moito, porque lles vai o seu futuro niso, se decide non deixarlle sentar, é a súa decisión. Vostede ten a potestade, tamén ten a responsabilidade. Ben, antes de entrar... Non quero enturbiar o clima que había neste pleno, pero hai cousas que non vou a consentir. Teño a pel xa afeita, como non pode ser de outra maneira, a todo tipo de críticas. Pola posición que ocupo, é evidente que quen estea ou quen estivera sentado aquí sabe que recibimos críticas permanentes, a política é así, e se asumen con normalidade. Eu as asumo, moitas delas, sobre todo as constructivas, as agradezo, e da maioría aprendo. Pero hai unha liña que é moi fina entre facer unha crítica política e mentir. Eu aquí, señor Lema, non minto. Se eu digo que vostede invitou, que vostede convidou aos traballadores de Alcoa, non é porque eu estea mentindo, é porque os propios traballadores de Alcoa lle comunican esa circunstancia ao xefe de seguridade deste concello, que é quen me transmite esa mensaxe. É porque os propios traballadores comunican aos policías que están na porta que están aquí convidados polo señor Lema Suárez. E, polo tanto, cando eu digo que vostede convida a xente a vir a este pleno, fago con coñecemento de causa. Non minto deliberadamente. Esa é a diferenza. Entón, non vou consentir que vostede lance acusacións dese tipo, que vostede utilice como xeito de, non sei, de loita política as lexítimas e os lexítimos intereses dos traballadores para tratar de acusarme de mentir neste salón de plenos a este respecto. Por certo, a mesma vehemencia que defendeu vostede para que se abrira este salón de plenos ao público, non ya escoitei respecto das traballadoras das escolas municipais que viñeron esta mañá ao pleno e as que se lle comunicou que evidentemente este pleno estaba pechado ao público. Non escoitei que dixeran ou que defenderan que entraran esas traballadoras que tamén estaban interesadas na aprobación dese regulamento. Así que sospeito, e isto xa é unha sospeita, que estaba vostede tentando facer algún tipo de argumentación política con isto da asistencia do público. E, lle repito, creo que as cousas, se se falan con respeto, se se falan sobre todo con respeto institucional e con respeto á presidencia desta corporación, tería sido o noso diálogo doutra maneira, non enterarme a medio do xefe de seguridade do convite que fixo vostede. E máis lle digo,
Entre a palabra dun funcionario público e do xefe de seguridade deste Concello e a súa, señor Lema, non dubide que me vou quedar coa do funcionario público, porque estou segura de que non me está a mentir. Nada máis. Creo que por unha cuestión de orde simple, me corresponde ter certo dereito de réplica ao que acaba de dicir vostede. Serei moi breve, se me permite, alcaldesa. Mire, esta conversa no móvil, podo enseñarlla, eu non convido a ninguén a vir a este pleno. Hai tempo comentaralle a eles que se iba a debatir esta cuestión hoxe, pero non chegamos a ningún compromiso ao respecto. Non é unha cuestión de ponderar o peso da palabra meu respecto de ninguén. É unha cuestión de que alguén, os feitos, deben ser os que son. Eu non convidei a ninguén a vir aquí. Entre outras cousas, porque non creo que sexa necesario. Nin é o meu estilo, realmente. O que creo é que, si os seus feitos no contido desta moción son o suficientemente elocuentes, sin necesidade de reforzalos coa presencia de ninguén aquí hoxe. Por iso non aconteceu. Entón, un dos dous ou un terceiro terá que esclarecer este asunto. Desde logo, nós non actuamos así, eu personalmente non actuo así, non convidei aquí a ninguén a vir. E se de vostede dubida a miña palabra, está a posibilidade de falar cos interesados ou a posibilidade de consultar as miñas mensaxes. Eso non cabe ninguna dúbida. En todo caso, insisto, a responsabilidade finalmente de non permitir a entrada foi súa. E eu respeto absolutamente a súa decisión, non queda outro remedio, non a comparto. Ten vostedes as súas razóns. Eu creo que se podía exceptuar. O que debo dicir é que eu non convidei a ninguén aquí, senón que se trasladou esa necesidade. Pola miña parte, xa lle digo, se vostede quere, ao rematar esta sesión, falamos sobre este asunto ou deixamos como está, como vostede queira. Moi ben, moitas grazas.